O ano 2020 é un ano que recordaremos todos por dous motivos. Un polo coronavirus e outro porque foi o ano das letras galegas onde homenaxeamos a Ricardo Carballo Calero. Pero ahora é momento de centrarnos no presente, no 2021. É un ano que naceu esperanzador, xa que saliron as novas vacinas que nos axudarán a superar a pandemia. E por outro lado, tamén este ano, o ano das letras galegas 2021, homenaxeamos a escritora Xela Arias. Pablo, Diego e eu, que tamén son Pablo, imos orientaros un pouco acerca desta escritora, Xela Arias, para darvos información mediante un xogo de preguntas. De acordo, imos ca primeira pregunta. Cal é o nome e apelido da escritora homenaxeada este ano 2021 por as letras galegas? Onde e cando naceu e morreu? O seu nome era Xela Arias Castaño. Naceu en Lugo en 1962 e morreu en Vigo no ano 2003. Correcto! Imos ca segunda pregunta. Cal era o nome orixinal de Xela? Era Xela Arias Castaño, en da que pasou a chamarse María dos Anjos, e, cando tiña 6 anos, comezaron a chamar a Xela. No 95, o xuíz Roa Nonide autorizou o seu cambio de nome polo de Xela. Correcto! Imos entón ca terceira pregunta. Quen eran os seus pais? Os pais de Xela Arias eran Amparo Castaño López e Valentín Arias López, que tamén era escritor e traductor. Moi ben! Imos agora ca cuarta pregunta. Xela naceu en Sarria. E onde estudou? Ata 7 anos estudou na Granxa de Barreiros, dentro dun proxecto pedagóxico cunha orientación agraria e que incorporaba a cultura galega nos ciclos da natureza. E saberíame decir quen creou ese proxecto? Foi un filántropo chamado Antonio Fernández. Moi ben! Imos agora con Pablo, na quinta pregunta. Viviu sempre en Sarria? Non, a familia trasladouse a Vigo, onde ingresou no Instituto Castelao no barrio do Calvario. Poderíasme decir como continuou a súa vida estudiantil? Buf. Pois non o sei. Rebote, Diego, ti sabes esta pregunta? Sí, xa estudou ata acou, o que hoxe equivale ao segundo de bacharelato, e puxose a traballar. No 91 retomou a súa carreira estudando Filoloxía Hispánica na Universidade de Vigo. E no 96 licenciouse pola Universidade de Santiago de Compostela especializándose no ámbito do galego-portugués. Moi ben, e saberíasme decir de que traballou? O sea, a que se dedicou? Non. Bueno, digo eu. Comezou a traballar en Edicións Xerais de Galicia en 1979, cando se fundou a editorial. Primeiro traballou de oficionista, despois de creación e investigación, entre 1990 e o 96 como correctora de estilo e editora. No curso 99-2000 comezou a exercer como profesora substituta de ensino secundario de lingua e literatura castelá en institutos de Santa Comba, Moaña, Pontevedra, Santiago e Vigo. Nos últimos anos de vida foi docente en diferentes municipios galegos, como Chapela, Agarda e Vigo. Sexta pregunta. Cóntame da súa vida. Casou, tivo fillos? Sí, co fotógrafo e matemático Xulio Gil Rodríguez, con quen tivo o seu único fillo, Darío. Perfecto. Pregunta 7. A que idade faleceu? Cando? Onde? Morreu no ano 2003, con 41 anos no Hospital de Vigo, debido a un paro cardíaco. Foi enterrada en Vigo. Correcto. Pregunta número 8. Imos ver a súa traxectoria como escritora. Cando comezou a escribir e publicar? Comezou en 1980. Comezou a escribir en xornais e revistas como A Nosa Terra, O Faro e Vigo, etc. Colaborou tamén en publicacións como A Festa da Palabra Silenciada, Luces de Galiza e o Boletín Galego de Literatura. Tamén formou parte do Consello de Redacción de Viceversa, unha revista galega de traducción. Perfecto. Pregunta número 9. Cal foi a súa primeira obra literaria? Foi en 1986, co poemario Denuncia de Equilibrio. Podesme explicar algo desta obra? Foi un poema innovador, con temática heteroxénea, onde prioriza a forma e a sintaxe arbitraria. Correcto. Pregunta número 11. Pablo, que premio gañou con esta obra? Foi finalista do Premio Losada Grieguez. Nese mesmo ano ingresou na Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega. Perfecto. Diego, pregunta número 12. Que publicou en 1990? Publicou Tigres como a cabalos, en colaboración fotográfica co seu marido Xulio Gil. Podesme contar algo desta obra? Non, a verdade é que non sei moito. Bueno, conto eu. Foi unha obra novedosa e de gran repercusión pola mistura de poemas e de fotografías
de corpos espinos, incluindo o da autora. O libro transmite unha mensaxe acerca da sinceridade e a búsqueda dos sentimentos máis básicos, engadindo a dimensión social como nova temática respecto das tratadas anteriormente na poesía dos 80. Imos agora ca pregunta número 14. Xela escribiu relatos recollidos nun libro. Como se chama? Ese libro chamase Contos eróticos e foi publicado en 1990. Tamén colaborou cun grupo de rock vigués. Sabes cal é? Sí, Os Desertores. As súas cancións están basadas nos seus poemas. Perfecto. Diego, pregunta número 16. Cando nace o seu único fillo e como se chama? Chámase Darío e naceu en 1996. Correcto. E escribe algo que fai referencia ao seu fillo? Sí, Darío é diario, onde a poetisa fai unha reflexión sobre as súas propias experiencias como nai, cunha relectura da maternidade alonxada da visión tradicional e dentro cotiá. Perfecto. Imos con Pablo. Pregunta número 18. A súa obra deus a coñecer en obras colectivas. Cales? Palabras de muller e daquelas que cantan. E poderíasme dicir cal foi o seu último poemario? Foi Intempériome. Foi editado o mesmo ano da súa morte no 2003 por Miguel Ángel Fernández Bello. Perfecto. Pregunta número 20. Cando se publicou a súa poesía reunida? Publicouse no ano 2018. Moi ben. Xa tamén buscou novos espazos de manifestación da súa poesía. Cales? Pois recitais, representacións fotográficas ou espectáculos poético-musicais. Participou en recitais poéticos de contesta política e social en contra da entrada de España na OTAN en 1982, o fundimento do Prestige ou a guerra de Irak, etc. Moi ben. Última pregunta, Pablo. Pódese dicir que foi innovadora? Sí, a súa obra contribuiu á renovación da poesía galega, co tratamento duns novos temas e con un estilo moi persoal, calificado e vanguardista. Foi precursora do boom literario feminino da poesía galega que se deu na época dos 90, como Yolanda Castaño, Olga Novo ou Emma Couceiro. Perfecto! Agora imos ler unha poesía da autora e con isto rematamos esta viaxe lúdico-instructiva sobre a autora homenaxeada este ano 2021 polas letras galegas, Xela Arias. Vexo xa cara na ventá. Crees que non coñezo desinencias nin escualos. Ergo a bata e paso a saia. Bater en mil e ser de nada. Óllame. Dos teus ollos quixera a miña ollada. Dévala a lúa por incenso dos meus sentidos. Dévala o tempo e os espaciados. Deválome. Acheo así o bico de todo. Publicado no Faro de Vigo o 5 de xullo de 1984. Onde, neve nosa fundida calla. Onde, aplaque a marea o noso longo desexo inédito. Onde, subamos a uva encerellada dos ritos ao corpo. Será un fondo de mar de espanto rubio cos rubís tremendos de sangue leitos. Haberá lugar de serpe tan branco, entón, que rexistre a nosa ausencia? Dorna 11, 1987.